toda a boa literatura que poidas imaginar. Radio Club Belesar. Dende a Biblioteca de Belesar. Radio Club Belesar. Aos teus oídos. Radio Club Belesar. Pasando pola nosa radio. Radio Club Belesar. Radio Club Belesar. Radio Club Belesar. Depende. Que pende dun depende? Un dente. E do dente? Un pendente. E do pendente? Un dependente. A ver. Un dependente que pende dun pendente, que pende dun dente, que pende dun depende. Pois, depende. Moitas gracias, Lois. Estes eran uns versos de Anxo Iglesias de Tacón, Punta Tacón, que hoxe celebramos aquí Radio Club de Lectura. Son aplausos en Belesar. Hoxe 27 de xaneiro do ano 2026 e estamos aquí celebrando a nosa segunda sesión deste proxecto de Club de Lectura un poquinho especial, como decíamos na primeira sesión, porque estamos mediados por micrófonos e mediados por luces que nos limitan e nos inspiran. Dar a benvida, temos a sorte desta vez, vale, de contar co autor do libro que levamos 2 semanas lendo todo cole sin parar. Hola, Anxo. Hola, que tal? Boa tarde. Benvido a Belesar. Hola. Debes de saber que foi un éxito rotundo o teu libro todos estes días. Traficábamos con el como si fueran diamantes, ¿sí? Quen ten unha copia aparecía no grupo de WhatsApp e os nenos pasábanos, algún pasou por varias familias, Bueno, moi ben. E incluso tivemos todas as aulas un libro destes e estuvimos lendo e leuno todo o cole e hoxe, bueno, é pola tarde. Se fora pola mañá non poderíamos facelo aquí na radio porque non habería espacio suficiente. ¿Por qué? Porque non habería espacio suficiente. Pero porque no habría espacio suficiente. Sí. Mucha gente. Porque vendría todo el cole y somos demasiados. Claro. Sí. 120. A sesión está programada de un xeito moi natural. Vale, pensábamos, imos ter un guión, non imos ter un guión, pero logo xa solo coa lectura que podamos facer de algúns dos poemas que temos aquí en Tacón, Punta Tacón, as opinións que podades dar todos os nenos e nenas, todos estamos desexando escoitar a Anxo Iglesias, pois unha estructura, sabía que un guión o iba a ter que apartar e deixar fluir o que aquí poida suceder. Así que non sei se Anxo queres facer unha brevísima presentación do libro ou queres que fagamos a través de algunha pregunta que che poida facer os nenos e as nenas. Que che apetece máis? Como que irades vos. Tendes algunha pregunta, alguén rápida para Anxo? Naira, pregunta aquí. ¿Cuántos años tienes? Pregunta sobre a obra. Bueno, aquí aparece unha foto e pon Vigo 1967. Así que queda para matemáticas, tens que calcular aí. Ata o 2025, no 2026 aínda non cumplín. Así que Xoel. ¿Con cuántos años terminaste este libro? Pois, a ver, este libro é de hai... bueno, realmente acabeino a principios do 2023, vale? Estamos no 2026, pero acabei de escribilo como eu pensaba que podía ser, pero despois hubo un proceso moi longo, entre outras cousas, bueno, eso le vino a editorial gustoulle e dixo que sí, que eu quería publicar, pero acababa de sair, non había moito o anterior libro meu, Unha nova dimensión, e consideraron que era demasiado pronto para sacar outro libro, e entón dixeronme que había que esperar ao 2025, vale? Así que lo sacaste el año pasado. Sí, agora vai facer un ano dentro de 2 meses. Pero 2 anos o libro agardando aí, paciente. Sí, pero foi un proceso tamén que foi madurando, digamos, de alguna maneira. Moitas das cousas que aparecen ao final no libro foron resultado dese proceso.
moitos dos QRs que aparecen no libro tal, moitos dos poemas sufriron transformacións ao longo do tempo, incluso prácticamente no último momento, a última hora, o último día, pasaron moitas aventuras, digamos, no proceso. Quer dizer, por exemplo, pois o poema este de Atlántico, que aparece aquí ao principio, que é un poema a veces drúxulo, con isosílabos a veces drúxulos, non era así, e xa estaba para publicar o poema, o libro, e mandaronllo á correctora, porque nas editoriais, cando ti escribes algo, aínda que ti penses que está todo super ben escrito, non, pode haber faltas, pode haber erros, pode haber cosas que se poden decir de outra maneira. Entón sempre pasa por dúas persoas que leen o que ti escribes e din, pois isto se podría decir desta maneira, dan unha recomendación de como debería quedar finalmente o libro. E unha das correctoras leu o poema como eu o tiña, de Atlántico, e gustoulle tanto a ela que dixo: vou xogar eu a facer un pouco máis sobre este mesmo poema, que o poema non era isosílabo, é dicir, que tivesen todos os versos o mesmo número de sílabas, e entón fixo ela, deulle como unha nova volta ao poema, non? E mandou na editorial dicindo: mira, estiven xogando co poema, mira do que fixen e tal. E na editorial mo mandaron a min. E o mandarme a min, gustoume tanto a modificación que fixo, neste caso Aránzazu, que lle dixen a editorial é que Aránzazu ten que sair no libro. Por iso pon a 4 mans. Por iso é a 4 mans, pero foron 4 mans de última hora. Non foron 4 mans pensadas con tempo, foron 4 mans dos últimos 15 días antes de que o libro fose a imprenta. E ti, unha pregunta, eu non vou preguntar moito, pero sí que me nace preguntarche: ti crees que as obras creativas agradecen ese tempo de espera logo? Sí. Digo, para futuros, ou mellor futuras creacións que ti fagas, sí, ou que poidamos facer. Para min sí, o sea, quero dicir, hai un momento en que ti, polo menos no meu caso, sentes que máis ou menos o proceso está rematado, pero como que está todo aínda como moi fresco, ¿no? E necesitas que eso repouse. Entonces daslle pues un tempo para decir, bueno, ahora parece que me gustou moito, pero que pasará si o beso dentro de 2 meses ou 3, ¿no? E cando volves ver esa segunda vez, pasado un tempo, atopas novos camiños, que o mellor no momento xa tiñas a cabeza tan saturada que non eras capaz de ver, e ves aquelas cousas que pasa o tempo e a ti, por exemplo, che siguen dicindo algo, e a mellor atopas eso, pois de repente unha nova vía pola que de repente aparecen outros poemas. Da primeira versión que eu acabei a última, hubo cambios, hubo poemas que non foron e hubo poemas que non estaban e que foron. Por eso que ese proceso de maduración eu creo que é necesario, de que repouse. ¿Cómo se te ocurrió el nombre Tacón Punta Tacón? Bueno, a ver, o libro, se lestes o libro de que fala? De que fala o libro? De que, así en xeral, que pensas de que fala? De distintas cosas. De moitas cousas, pero casi todas as cousas das que fala son de cousas que suceden, que acontecen nun lugar maravilloso do mundo, do planeta, que son únicas en moitos casos, que nós pensamos que eso pasa en moitos outros lugares do planeta e non, que son únicas e son propias de aquí. É dicir, do lugar no que vivimos, neste caso de Galicia. É dicir, nos vemos, por exemplo, unha batea, hai un poema dedicado a unha batea, non? Por que aparece un poema dedicado a unha batea? Porque de repente chega unha persoa de Albacete ou de Cáceres ou de Zaragoza e chega aquí e mira esas plataformas que están abollando aí no medio da ría e din: what is this? Que é isto que está aquí abollando? Vale? Non é unha cosa que de repente ti vayas ao medio do Mediterráneo, que eu vivín no Mediterráneo, 5 anos, 6 anos vivín no Mediterráneo, e non hai esas plataformas ali abollando no medio do mar Mediterráneo. E de repente din, e iso para que?
pois eso é porque onde cría o mesillón, porque tal cual. É algo que é moi propio de aquí. Que vas aos fiordos a Noruega e non hai, por exemplo. Ou vas ao cabo de Fornos ali na punta de Argentina abaixo, chegando á Antártida, e non hai. É moi propio de aquí. Igual que, por exemplo, o poema que dicen ao curro, eso que nos pensamos de repente decir, é moi propio de aquí. O curro de Mougás, o curro de Sabucedo, o curro de Morgadáns, do Galiñeiro. Eso de os cabalos ceibes no monte que os levamos, que os levan ao curro para marcalos, iso non pasa noutros lugares. E unha persoa que vende fora aí o ve, di, pero isto, pois, forma parte, digamos, da nosa cultura, da nosa maneira de ver o mundo, da nosa mirada propia. E preguntabas, volvendo ao fío da pregunta que me facías, por que tacón punta tacón? Porque tacón punta tacón é un dos puntos da muñeira, que a muñeira é o baile tradicional de aquí, e que noutros sitios non fan tacón punta tacón, fan outras cousas, pero tacón punta tacón non. Entón, como ao mesmo tempo tamén me gusta xogar coa sonoridade das palabras, parecíame que tacón punta tacón era moi sonoro. Son 3 palabras agudas. A min gústame as palabras agudas. Sabes que son as palabras agudas? Sí, pero serían 2, porque una se repite. Exacto, son 3, pero son 2, efectivamente. Son 2, pero cando ti dis o punta muñera, dis tacón punta tacón, non dis tacón punta, dis tacón punta tacón. E como me gustan moitas palabras agudas, de feito no libro anterior tamén acaba nunha palabra aguda, unha nova dimensión. Entón, é como que lle dá un pouco máis de forza. Sabes, ao que estamos dicindo, cando acaba en agudo, como que parece que lle dá un pouco máis de forza. Entón, non teño nada contra as palabras planas, pero gústame especialmente as esdrúxulas e as agudas. Entón eu dixen, vou pensar, a ver, un título que sexa agudo. E por eso tamén o de tacón punta tacón. E depois porque me daba tamén para xogar o poema que despois non sei se imos ler. Agora, podemos lerlo agora. De tacón, que non sei se contastes. Sí. Contastes cantos tacóns? Pero vamos a lerlo, imos lerlo antes de contar. Quen que se anima a ler tacón? E tamén podemos ler curro, que tamén o temos. Veña, por aí. Pásalle aquí a Xoel. A ver, Bueno. ¿cuántos tacones? Espera. Xoel vai ler o poema de tacón, pero todos e todas tedes que estar atentos e ir contando o número de tacóns que conta Xoel, porque ao final do poema di conta cantos tacóns. Entón, a ver quen é capaz de acertar exactamente cantos tacóns hai no poema. Casi imposible. Tacón, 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 ta, e conta cantos tacóns. Cantos tacóns? 37. 32. Vistes que aínda así e con todo non nos poñemos de acordo, 37, 52, 30. Mara. 30. 45. 45 tacón. 45 tacóns. Alguén dixo 45? Tacón, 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 tacón. Como te chamas? Mara dixo 45 e acertou. Ven, Mara, ven, Mara. Mara, gañaches o premio Acabas de de ler. gañar unha chapa de tacón punta tacón. A ver. Porque efectivamente son 45 tacóns. ¡Qué sorte! A ver. A ver. Despois a chansina, Paulo. Lemos o curro xa. Lemos o curro, pero Sí. quen vai ler o curro? Yo. Pode lerlo calquera ou había alguén preparado? No, non había ninguén, Xoel, non porque xa leu. Vale. Por aí Marco ou Leire. Dalle a Leire. Leire. Ves aquí a lelo, Leire? Bueno, eu tengo o micro que lle pasa aquí, Isabela. Es este, ¿no? El de Q,
El de Curro. Sí, está na El página de Curreiro. 33. Página 33. Sí, vale, ese está. Bueno, Ya le deja. a ver, Leire vai ler o poema de Curro, pero non o vai ler soamente Leire, Porque... Onde está Leire? Ah, está ali, Leire. Porque é un poema de verso roto. Que significa isto? É un poema que os versos ou a última sílaba está rota, non aparece. Por lo tanto, tedes que adiviñar vos cal é a última sílaba. Leire vai ler todo o verso, pero a última non. A última tedes que dicila o resto. Vale, Leire? Vale, ti dis, que chulo está o cu. Con can se cava. Sí, sí, parece fácil, pero xa vos digo que hai algúns que non son tan fáciles, Tedes que pensar sempre que vai todo rimado. Entón, si hai curro, cabalos, depois ten que haber algo en los e algo en ro. Pero na seguinte pode cambiar, o sea que está de todos moi atentos e todas moi atentas. Vale, Leire, a ver si nos hai. Que chulo está o cu. Lo. Con can se cava. Los. Con xente va. Cas. Nos E tamén bancos. Con xente nos va. Bancos. A ver, vamos a empezar otra vez. A ver, Vuelve a empezar. Qué chulo. vamos a empezar otra vez. Estad atentos ao que dixemos, que se repite. Va, Leire, agora. Que chulo está o cu. Ro. Con can se cava. Los. Con xente nos va. Los. E tamén un bu. Ro. Que chulo está o cu. Ro. No medio do mon. Te. Pasando unha pon. Te. E nunca me abu. Ro. Que chulo está o cu. Do. Tan cheo de cri. Nas. Non sei ti que o pi. Nas. Se turro ou empu. Xa. Que chulo está o cu. Do. En xullo e agosto. Só falta algún pos. De chocolate con churros. Moi ben. Moi ben, Leire, moi ben. Maravilloso, maravilloso. É que moitos destes poemas son poemas colectivos. Son para ler, pero para xogar tamén en familia ou para xogar co grupo, como fixemos este poema. Son para facelos en grupo. É como realmente son máis sonoros e máis divertidos, eu creo tamén. Sí, nos estes días estivemos lendo en grupo e isto fixémolo. E o que ti comentaba sobre os curros, eu que non son desta zona, cando vin para aquí empezas a coñecer un pouco a historia e é absolutamente alucinante ese valor patrimonial que hai aquí en esta zona, bueno, en algunha máis de Galicia por aí, pero esta especialmente, ¿no? Sobre todo a cultura que hai alrededor dos cabalos do monte, as bestas que lle chaman. Moi ben, podemos facer un intercambio de... ou algún de vos quedou sin preguntar, verdade? Paulo non preguntou e Telmo tampouco preguntou. Sí, porque yo quería preguntar. Quería preguntar antes. Pero Xoel preguntaches. Vamos a dar pe a quen non preguntou. ¿Cuántos poemas? Polo micrófono, señor Paulo. ¿Cuántos poemas tiene Tacón Punta Tacón? Mi mano os contei, non sei. Acabanche de pillar. Uns cantos. Normalmente eu creo que alrededor de 30, non sei. No, esas son as páxinas. Poemas eu creo que ten alrededor de 30, máis ou menos. Vale, porque a ver, non poden ser ni poucos ni moitos. Vale, a editorial tamén, se eu escribise 100 poemas me diría, non, quita algúns. Máis ou menos hai un pouco para a idade para que está escrito o libro, hai máis ou menos un número de poemas, un arriba, un abaixo, 2, 3 arriba ou abaixo, que máis ou menos son os que se considera, tendo en conta que tamén van as ilustracións, e eu calculo que son alrededor de 30, máis ou menos. Non o sei, non os contei, pero alrededor de 30. Telmo. Tes algunha pregunta? No. A ver, Telmo, contanos, que vas ter que ir ao público porque temos que deixar ese sitio a outros nenos e a outras nenas. Con las páginas que había o con los poemas que había los podías poner en el libro.
Hay unos 36 o 37. 36, 37. Bueno, pues por aí. Telmo, queres contarnos que tal foi a lectura do libro? Gustouche moito? El del dependente también. Sí. Foi o que máis che gustou a ti, Foi o así. de dependente. Sí? Sí. Moi ben. Pois aproveitamos e facemos un cambio de nenos e nenas porque preguntachedes todos. Ti preguntaches a él, eu creo que sí. Yo pregunto. Vale, pois tes veña e cambiamos. Non significa que non poidades intervir máis, logo desde os bancos tamén, pero así van pasando todos un pouquiño por aí. Quen quere vir, Catro? A ver, Pero, Alba, Laura que iba a Ancho, vir tamén. una pregunta, ¿en qué página estaba el poema de Doraemon? Espera, Alba, vamos a intentar non repetir máis persoas dunha mesma clase, vale? Está ao principio, pero Adiós. non é un Logo poema despois vas exactamente, ti pero está ao con principio. Hanna. ¿Qué querías decir? Me pareció. Hanna, vas despois, ¿vale? Paulo. Bueno, ide pensando quen quere vir despois na seguinte tanda. Temos a Hanna por aquí, pode vir Leire e alguén máis, vale? As familias, agradecer que estades aquí, vale? Este é un clube de lectura, ademais, que ten vocación de... Bueno, servicio público, por suposto, porque somos unha escola pública, pero de apertura máis alá do cole. A ver, non fixemos moita publicidade de inicio, porque non queríamos tampouco morrer de éxito e queríamos ver como funciona todo isto, pero a nosa idea era simplemente poñer de condicionante que aquí só se pode entrar si leches o libro, que non che vamos a preguntar de onde ves. Moi ben. Podes vir desde Lugo ese día, porque che coincideu esas 2 horas. O sea que entón eu podo vir porque eu tamén lín o libro este. Ti se non leras o libro, Anxo, non poderías estar aquí. Pero como lín... Entonces, nada, siempre decimos os tíos, as tías, os avós, as avós e a veciña Fernanda, que tamén pode estar aquí si se leu o libro. Vale, que pouquiño a pouco podemos ir dicindo. E así, pois vamos un pouco dándolle vida a este club. Iso sí, teremos que ver as cuestións de espacio, porque si xa só entre o que é a comunidade, pois xa nos vemos un pouco axustados, pero bueno, nada que non se poida solucionar. Dar as gracias especiais sempre ás familias que estades aquí, que sodes, sempre digo, un exemplo. As que repetides e as que vides por primeira vez, que seguramente confiamos en que repitades. Sabedes que o micrófono tamén está para vos. Si queredes comentar algo, ou si da vosa experiencia, mellor que lichedes o libro na casa, en familia, e foi maravilloso, e descubrichedes canto lle gusta a poesía ás vosos fillas e ás vosas fillas, simplemente temos que levantar a man para que non saibamos a quen pasarlle o libro, non en plan como no cole, só se fala así se levanta a man, non? Queredes comentar algo? Alguén? As profes, os profes, alguén quere dicir algo? Algún adulto que queira romper o xeo e ser exemplo para todas estas crianzas de falar en público? Laura, sí. Si non, seguimos cos nenos e coas nenas, por suposto. Paulo, na túa versión de adulto, queres dicir algo? Tes que falar como un adulto. Só che vamos a pasar o micro si falas como un adulto. A ver, adulto Paulo, que queres comentar? Falo eu ou falas ti? No, que... Falo eu. Bueno, hola Anxo, que tal? Boa tarde. Hola. Eu son profe de primeiro. Sí que nos dá ás veces reparo como traballar a poesía en clase, porque vemos que non toda a poesía está adaptada, pensamos que non está adaptada ao alumnado. E a verdade é que este libro comecei así a... Dicía Pablo, ti sóltate, ti... Ás veces non hai que darlle moitas voltas a poesía, pero sí que é verdade que é un libro que dá para, como ti dis, xogar moito con eles, que coñezan tamén todo o patrimonio que temos. Saíron pois moitas cousas como as bateas, que dicían eles que unha batea, profe, pois outro día que fomos de excursión a Vigo vimos as bateas e como no poema, bueno, este é o poema do Curro, pois a primeira saiu que dixen, bueno, isto, a ver, que facemos? Saiu, o sea, moi ben. Eu penso que transmites pois eso, todo o noso patrimonio dunha maneira moi práctica, entón quero agradecerche pois eso, que aínda nos deu tempo a acabar todos,
pero sí que eu penso que gustounos, verdade? Entón eso, que, bueno, aparte, pois eso, que non son dos típicos poemas que fas o que fas cos poemas, os debuxos, como os presentas, para que eles vexan que non sempre a mesma estructura. Entón, agradecerche... Bueno, a ver, cada un ten as súas manías ou a súa maneira un pouco de crear, non? A primeira intención, tanto deste libro como do anterior, é poñer luz ou poñer mirada sobre a poesía. É dicir, tanto nos centros escolares como a xente máis adulta, é un xénero no que hai certo reparo, certo medo a dicir, a min isto non me interesa, a min isto non me gusta, desde os propios rapaces tamén, porque eu ás veces vou aos coles e din, cando vos dixeron que idas a ler poesía e tal, puf, que rollo, que aburrimiento, que non sei que. A miña experiencia persoal é que, bueno, eu cando tiña a idade que teñen eles agora, evidentemente non pasei pola posibilidade de ter un libro de poesía que me enganchase. O primeiro que recordo de poesía son as rimas de Bécquer, que algunhas delas aínda lembro de memoria, non? Das rimas de Bécquer, pero non tiven a posibilidade de achegarme dunha maneira lúdica, dunha maneira xogando, e ao mesmo tempo que tamén se digan cousas que queden aí, non? E, bueno, a miña maneira de escribir, polo menos nestes dous poemarios, anterior e este, porque son moi complementarios, é descubrir que as palabras se pode xogar coas palabras de moitas maneiras. Por eso non hai dous poemas iguais. En cada poema hai un xogo diferente. Non é un poemario que son todos versos rotos como do Curro, sino que hai un que é un verso roto, pero outro que son con esdrúxulas, outro que é un trifelio, outro que é tal. O sea, para amosar que as palabras teñen moitísimas posibilidades e que podemos xogar con elas de moitísimas maneiras. E que eu creo que é fundamental, isto xa o digo de cara ao profesorado, é fundamental que nas idades que eles teñen agora, que eles aprendan a coller gusto pola poesía, porque eu cheguei afortunadamente á poesía, pero non cheguei como tiña que chegar cando tiña a súa idade, cheguei despois, e teño que dicir que é un lugar estupendo desde onde mirar o mundo. O sea, que decir, descubrín que a poesía permite poñer palabras ao que sentimos, nos facilita ás veces dicir cousas que non nos atrevemos a dicir de outra maneira, tanto para decirlle a alguén que o queremos, como para pedir perdón, como para sacar cousas que nos doen. Xa estou falando dunha maneira máis adulta, non soamente cando somos pequenos e xogamos coas palabras, non? Pero e eu creo que o mundo, o sea, tal e como o vexo agora, necesita moitísima máis poesía. Quero dicir, estou seguro que si, non vou poñer nomes, pero todos estes que están por aí, que saen nos telediarios un día e outro día, e que para min están deixando un mundo de pena, no seu momento cando eran pequenos chegasen a eles coa poesía e fixesen camino coa poesía, estou seguro que non estaríamos no punto no que estamos agora. Quero dicir que a poesía é unha desas cousas que fai o mundo máis fermoso, e por eso eu creo que é necesario perderlle o medo e que les oen, que les creen, porque estes poemas que eu fixen poden facelo eles de outra maneira, pero se lles poden propoñer e eles poden crear e poden xogar e poden construir e poden ser poetas tamén, que é do que se trata. E é desde aí, máis alá que despois en este libro hai a intención de contar pois que vivimos nun lugar estupendo e que ás veces pois non nos decatamos ou non lle damos o valor que realmente ten. Ao principio do libro hai unha dedicatoria, bueno, hai dúas dedicatorias, non? Pero
máis alá da máis persoal que eu dediquei a unha persoa que quero e quería moito porque desgraciadamente morreu e que foi a primeira persoa que leu o borrador do libro, a primeira persoa que lle pedín opinión, e desde esa ata que se publicou o libro, bueno, pues desgraciadamente faleceu. Pero hai unha segunda dedicatoria que é precisamente para cada un e cada unha de nós, que esta que di: este libro é para ti, habitante deste lugar salgado e chuvioso. Para mostra un botón. E tamén este desexo: oxalá coides e celebres sempre o xeito único, singular e distinto que tes de estar no mundo, porque aínda que nós non o percibamos desde aquí, desde fora calquera que nos ve que hai un xeito, unha maneira de estar no mundo propia deste lugar, propia de eso, da chuvia, do vento, de moitas das cousas que aparecen no libro. E eu creo que é importante que eso, bueno, eu quería polo menos deixarlle ese legado tamén aos meus fillos, o sea, que lle quede constancia de que eso é así. Moitas gracias, Anxo. Curso que ven, si seguimos con este Radio Club, buscaremos o teu libro anterior e a mellor pois, porque si nos gustou tanto, porque a opinión de Marina é compartida, entón vamos a facer unha ronda de preguntas destes 4 nenos e nenas que están aquí, pero antes vou dicir 2 tips de radio que sempre aproveito, que non teñen que ver co que falamos aquí, pero como temos o proxecto de radio escolar, son cousas que é importante que aprendamos, vale? Si temos que toser, ademais de usar a práctica como un do codo, hai que apartarse do micrófono, hai que toser fora. Cada vez que tosedes, eu recibo un sopapo na cara a través do programa. Dime, ai! E dime, alguén está tosendo. Entón é cando me dou conta de que alguén non se separou. E logo tampouco podemos estar tocando os micros permanentemente. Cada vez que estamos tocando os micros, escoítase todo. Son cousiñas que vamos aprendendo pouco a pouco nesta escola, verdade? A falar polo micrófono nunha radio escolar, que eso tamén é importante, vale? Algún de volos 4 xa sabe que quere preguntarlle a Anxo? Debo los 4 de por aquí da mesa, ou que quere facer algún comentario, algunha valoración, unha crítica, ou queredes ler algún poema. Tamén temos 2 poemas pendentes aquí ou máis para ler. Laura, contanos, ti que queres facer comentario, crítica, pregunta, lectura? Quería leer algo. Queres ler algo? Tes algún poema en mente ou queres que che deamos un dos que temos nos aquí pensados? Que nos des unha vez. Sí. Temos o de Foliada Beatbox, por exemplo. Foliada Beatbox. Ese Laura, es? Laura. Ese tes que facelo co resto tamén como os outros. Sí. Este é un poema colectivo. Mira, Laura, ti vas dicindo e vale? Hai que facer un ensayo previo, Laura, antes do poema. Este poema é un poema que necesita un ensayo previo. Vale? Reparte a toda a xente que está aquí en 4 grupos, porque uns van facer a pandeireta, outros o tamboril, outros as cunchas e outros a gaita. E depois facemos un beatbox todos juntos. Vale? Ala, valle dicindo aí. Di, de aquí para ali, tal. Veña. Dilles, antes de contar o poema, reparte. Si non, chamamos a alguén que teña aquí arranque. Onde está Sara? Mira. Sara, reparte ti, muller, aquí. Reparte isto en 4 grupos. Queres? Reparte en 4 grupos. Pues... A ver. Sara, é que Sara pon... Sara, mira, desde ali, por exemplo, por onde está Eva, toda esa fila, e para la dereita, como fan, Laura? Como teñen que facer? Pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa, pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa, pa para pa, pa para pa. Pues... Vale. Cuidado que despois outros van a facer outras cosas e vos podéis perder, Pa para pa, pa para pa, pa para pa para pa para pa. La fila de atrás quiero que haga tataratán, tataratán, tataratán. Tan taran tan taran tan taran ta. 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 Todos estos aquí do medio, que teñen que facer? Chascarrastras.
Cháscaras, chas, cháscaras, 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 chas. Cháscaras, chas, cháscaras, chas, cháscaras, chas, cháscaras, chas. Cháscaras, chas, cháscaras, chas, cháscaras, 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 chas. E os que están aquí desta parte de aquí, da esquerda, son os da gaita, Laura. Tirori, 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 roriro, tirori, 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 roriro. A ver vos. Tirori, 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 roriro, tirori, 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 roriro. Oh, ¿estáis todos preparados? Porque la voy a empezar a leer o poema y entonces ides entrando, ¿vale? Y cando entramos xa non saímos, Cando entramos non saímos, é dicir, os da pandeiretas a todo tempo, e despois vai o tamboril e continúa coa pandeireta, depois vai as cunchas e finalmente vai e xa entran as gaitas que teñen que entrar aí, pero como un estrondo, ao final, vale? Y Laura, acércate ben ao micro, ¿Estamos vale? preparados? Tengo una pregunta, ¿y nosotros qué hacemos los de la mesa? Nos Os da observamos o mesa espectáculo. podemos facer, que queres facer? Unha delas, a que ti queiras? La gaita, yo qué sé. Veña, a gaita, sí, Yo que que estaban sé. aí, veña, a gaita. Os da mesa facemos a gaita. Tirori, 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 roriro, vale? ¿Me escuchas, Aldair? Preparados, entón? Sí. É un poema beatbox, vale? Porque beatbox, porque facemos todos os instrumentos, os facemos coa box. Vale? Laura, veña. Primero pandereteira. Luego tamboril. Tan taran tan taran tan taran ta. Tan taran tan taran tan taran ta. Después as cunchas. Cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras cháscaras, cháscaras chas, cháscaras chas, cháscaras chas. E por fin a gaita. Tirori, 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 rori, roriro, tirori, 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 rori, rori. Tirori, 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 rori, roriro, tirori, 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 rori, rora. Muy bien. Choca ahí, Laura. Naira, ¿qué quieres comentarnos, ti? Aún no lo he pensado. Entón queres ler outro poema, non? No. Non? Aldair, Eu teño unha dúda, Vale. dúbida. Que poñe no poema espello que non o Que supe pon ler? no poema espello. Tes que coller un espello. claro, que leerlo con espello. Es que non tiñamos espellos. Nos dedos mazarocas. Porque Maruja Mayo, si coñecedes a obra, os cadros de Maruja Mayo, si coñecedes hai un que ten así e entonces saen así as espigas, as mazarocas dos dedos. Entón por eso di nos dedos mazarocas. E o que puse aquí, sabes eu? E ti pedaleando porque a Maruja Mayo encantaba ir en bicicleta cando vivía en Ribadeo, andaba en bicicleta, entón, e ti pedaleando por un mundo de cor, porque era pintora, en bicicleta e sen sombreiro, porque foi unha das mulleres que lle chamaban, eran coñecidas como as sen sombreiro, vale? Entón aí conta un pouco. No poema está contado un pouco a súa vida, porque eu aquí quería contar pois algunhas mulleres, porque aquí falamos das mulleres bravas, de que as mulleres aquí son bravas, e quisen poñer algún exemplo de mulleres que a mí me parecía que podían ser bravas, como Teresa Portela, como é o caso de Maruja Mayo, como é o caso de Elisa e Marcela, ou como é o caso de que seguro que coñecedes, eu busquei unhas que sexan coñecidas das Tansugueiras, por exemplo. Aldair, sabes quen lee moi ben este tipo de poemas? Os nenos e as nenas que están aprendendo a escribir e ainda non teñen totalmente resolta a súa lateralidade, teñen unha facilidade tremenda para poñerse diante dese poema e lelo dun xeito totalmente resolutivo. Nós tivemos esa experiencia na aula e eu quedei realmente sorprendido, fixen así. E wow! Pero se poñedes un espello, máis fácil. É máis fácil, sí. Claro, se non terías que volver aos 6 anos. Señorito David,
usamos o micrófono cando hai que usar o micrófono, señorito David. ¿Sí? A ver, ¿queres comentar algo? No. ¿Alguna pregunta? No. Veña, anímate. Tes aquí a persoa que escribiu o libro que levas lendo 2 semanas. Que escribeu significa que creou, que o pensou e que se puxo diante, non sei se escribes con lápiz, papel, ordenador, máquina de escribir, pero que hubo un proceso aí físico tamén, non? Quero decir, para que o imagine David. Escribo gran parte en ordenador, pero levo habitualmente, aquí levo, por exemplo, tamén, levo sempre un caderniño pequeno no que vou anotando cousas, e ás veces escribo parte dos poemas. Despois sei que acabo de facelo, pois ao mellor cando estou na casa sentado ali diante do ordenador e un pouco máis coa cabeza moi enfocada a pensar niso, non? Pero recollo ideas todo o tempo por aí, cando vou, porque da observación de ver o mundo, de ver o que pasa, sacas moitas ideas e moitas historias aparecen aí. Referíaste a iso, David, coa túa pregunta? Si te referías a iso coa túa pregunta ou era outra pregunta? Era esa. Ah, era esa. Ah, vale, gracias. Entón, podemos continuar. Hai alguén no público que quere participar? Facemos o intercambio de nenos e nenas. Veña, importantísimo, importante. Vamos a ir sentando pouquiño a pouco, vale, bases do Radioclube. Non podemos sentarnos na mesa se non temos pensado que queremos falar, verdade, Naira? Si nos sentamos aquí é para participar de xeito activo. Xa sei que moitos de vos logo queredes participar desde o público e por eso poñemos tamén un micrófono, por suposto, pero o vir aquí é xa vir con intención. A ver, temos a Hanna, podemos poñer a Teo. Tampouco podemos sentarnos se xa estivemos sentados, verdade? Veña, Marta. E cantos dixen xa? Ana, Marta e Teo. Ah, Teo. Tes algunha pregunta, Teo? Algún comentario, algo? Sí? Pois bien, faltame alguén que non sexa de primeiro, que non sexa de segundo, que non sexa de cuarto. Alguén de quinto, de sexto ou de terceiro? Quinto, sexto, terceiro? No? Pois, se non hai quinto, sexto, pois... Lola, ti tiñas unha pregunta, Lola? Lola? ¿Tienes una pregunta? O algo que comentar por aquí polo micrófono desde a mesa, Lola, queres vir? É que me pareceu verche coa man levantada. Sí? Vale, eu teño anotado un poema máis que o de empanada, pero temos máis poemas e máis comentarios que podemos facer, vale, nestes 20 minutos que quedan. Comentarvos tamén a todos e a todas que nos estades escoitando e que se seguro que estades desexando vir a esta seguinte edición do Radioclub de Belesar, vale, que previsiblemente será o día 10 de marzo, tamén un martes, 10 de marzo deste ano. E teremos, o sea, o Radioclub en ese día será sobre o libro que se titula Horre Res, de Florence Hinkel. Logo xa para o terceiro trimestre quedarían nos 2 sesións de Radioclub, o 28 de abril de Somos os Monstruos de Paula Carballeira. Estamos intentando xestionar a ver a posibilidade de que ela poida vir aquí e... Sería estupendo porque Paula é maravillosa. Paula, si ves isto, estábamos agardando por ti. E o 26 de maio, xa próximo final de curso, Abel Tomé, Milú e o edificio das persoas extraordinarias. Outro libro preciosísimo. Pois esas son as seleccións que tivemos este curso. O primeiro, pois debido a cuestións varias non o pudemos facer, tiñamos seleccionado O Rei Q, de Adam Stower, pero ese queda aí pois para o curso que ven ou iso. Animadevos a participar. Vamos alá. Bueno, vou a interrumpir porque interrumpe. Porque chamaste Marta, non? Vale. É que, a ver, eu vin aquí a este cole hai 2 anos ou así. Ti estabas? Non. Ti estabas no cole, quero dicir, estabas na sesión cando eu vin aquí ao cole? Vale. A eso me refería. Bueno, pois resulta que Marta, vouche regalar un poema, que che parece? Bien.
Bien, vale. Mira, no anterior libro hai un poema que se chama, que é un lipograma, vale? Non teño aquí o libro nin tal, pero é un lipograma. E un lipograma é cando ti escribes un poema no que dis antes de empezar a escribilo: non vou a usar esta letra, esta letra, esta letra e esta letra, vale? E teño que escribir o poema sin utilizar esas letras, vale? Entón eu escribín en ese libro un poema no que decidín que non ia usar nin o E, nin o I, nin o O, nin o U. Entón tiña que contar toda a miña historia solamente co A, vale? E claro, ahora resulta que cando dixeches que te chamabas Marta, digo, é que Marta entraría perfectamente nun lipograma no que non utilizase nin o E, nin o I, nin o O, nin o U, vale? Entón teño aquí un lipograma para ti, todo co A, vale? En calquera caso, estade atentos, non vai a ser que se coe polo medio algún E ou algún I ou algún O ou algún U. Antes de que lea o poema, e depois vou cho regalar, a primeira palabra é Marta, vale? E a segunda é vaga. Pero non é... Claro, eso teño que explicalo. Pero non é vaga de que non faz nada. Non é deso, Marta, non. É vaga porque é unha maneira de dicir ou de chamar ás ondas do mar. As ondas do mar, podemos dicir unha onda ou unha vaga, vale? Eu refírome a esa. Ti eres esa, a onda, vale? Entón, vai un poema dedicado a Marta. Marta, vaga salgada, palabra branca, catarata, bambán. Marta, mar da calma, danza brava nas alas da paz. Marta, abraza cada mañá mapas da casa. Salta Atlas, tamaña fazaña. Marta, avanza, sanda, ama, dá. Nunca mellor dito, Marta, por alusións. Tes un micro para ti. Me encanta que hayas hecho un poema dedicado para mí. Nunca antes lo había hecho nadie. Anxo Iglesias, o meu primeiro poeta. Home, pero bueno, espero que non haxa aquí ninguén que o seu nome, por exemplo, sexa todo con E, ou con I, ou con O, con U. Hai alguén? Como te chamas? No, todo con E. Todo con E. Non vale Telmo. Telmo é E-O. Ten que ser Belén. Ai, sí. Xa me fastidiaches. Como te chamas? Celeste. Vale, Celeste, deixámolo para o final. A ver, estás se poñendo serio, bueno, Anxo. Seguide falando. Podemos ler un poema mentre eso da empanada. Vouche regalar un poema, Celeste. Páxina 67. Quen ten por aí o poema da empanada na páxina 67? Marta, telo ti. Sí, yo lo tengo. Pues veña, vas a ler ti, Marta. Hay un momento. ¿Sí? 67. Páxina 67, empanada. Ya me lo pasé. Y así damos ya Anxo. No, aquí está. A empanada, a racha, tapa, a tapa, farma, tapa, rala, amasa, penede, reche, tepe, ferne, tepe, rele, ms. I, impinidi, i, richi, tipi, i tipi, frini, tipi, rili, i misi. O, omponodo, o rocho, topo, o topo, forno,
topo, rolo, o moso, upunudo, ruchu, tupu, utupu, furno, tupu, rulo, umusu. A, empanada, o recheo, tapa, etapa, forno, tempo, rolo, o masa. Un aplauso, un aplauso. Pois ese tamén é para xogar todos así, uns a facelo co I, co E, co... Eu cando era pequeno había unha canción que tamén era esa, íamos dicindo a co A, co E, co I, co O. E probases tamén a falar de repente, vamos a falar todo o tempo co A, todo o tempo co E, todo... Asata, asata. Parfata, parfata. Macha gasta. Asan hartasta. Asan hartasta. Asan hartasta. Eu sabía o idioma da P, que lles intentei ensinar aos meus alumnos hai 2 semanas. E cheguei a o poxe P, espestas pasmos pos, fapalon pondon po, compón, ampan xopo e pigle pesipi aspas. Cuidado. Tendes que saber o idioma para entender o que dixen. Un día leire practicamos 5 minutos ao día o idioma da P, 5 minutos ao día italiano. Vamos a poñer aquí unha cousiña rapidísima. Imaginas un colexio onde os teus fillos e fillas poidan aprender rodeados de natureza? No Colexio de Belesar, situado ao pé da majestuosa Serra da Groba, combinamos unha educación de calidade nunha contorno natural único. Aquí a natureza convértese nunha extensión das nosas aulas. A Serra da Groba ofrécenos un escenario perfecto para saídas frecuentes, onde os nenos e as nenas de 3 a 12 anos poden camiñar, explorar e aprender bioloxía de primeira mão. Observar a flora e a fauna, respirar aire puro e gozar de paisaxes increíbles é parte do seu día a día. No noso colexio non só ensinamos, senón que inspiramos. Situados a 5 minutos de Sabarís, fomentamos o amor pola natureza, a curiosidade e a aprendizaxe activa. Ven a coñecernos e descubre un lugar onde a educación e a natureza van de mano. Bueno, seguimos entón co poema. É necesario que Celeste veña por aquí ou mandamos un micro? Anxo. Bueno, si quere que lle mandemos un bico, lle manda un micro. Un micro e un bico. Un micro con un bico. Un ou queres vir aquí, Celeste? No. Escoítase, che, si queres dicir algo. Hola. Hola, que tal? Bueno, Celeste, a ver, non hai tantas palabras no dicionario. Bueno, hai palabras, pero non son moitas as palabras que hai que soamente empregan o E, vale? Como celeste. Entón o poema ten que ser un pouco absurdo en parte, claro, pero ao mesmo tempo que é un pouco absurdo, dinse cousas tamén, O sea, que decir, por detrás aí van deixando cousas, vale? Entón, vai un poema todo co E para Celeste. Celeste, es rede, es sede, es tren. Celeste, es serme rebelde, sen perderte en dependes e crees en xente de ben.
Celeste, de repente en pé, entendes, creces, ves. Celeste, es verde e perenne, berce de Edén, sempre excelente, en presente 100 veces ten. Menudo Ao luxo. final veo. Pois nada, moitas gracias. E é moi bonito. Bueno, pues grazas. Ay, gracias. Teo, estabas levantando a man, Teo. Estabas levantando a man porque che picaba o sobaco. Estabas levantando a man porque queres comentar algo. Adiante, Teo. ¿Por qué inventaste el poema de Iago Aspas? O poema de Iago Aspas. Mira, o poema de Iago Aspas ten a súa historia, Realmente eu o primeiro poema que escribín foi este de Afouteza, non? Porque, se non o sabedes, esta palabra púsose un pouco de moda hai uns anos, foi palabra do ano en Galicia, a propósito de cando empezou o tema do Celta a coller así un pouco de tal, e entonces Afouteza e corazón e tal, e entonces de repente todo o mundo falaba de Afouteza, foi palabra do ano. E entón eu fixen este poema de Afouteza, que afouteza, non? Este de que can, que to, que va, que lor, que vas, que a, que dian, que te, que non, que hai, que me, que do, que sí, que po, que de, que se, que o, que son, que a, que cor, que so, que mos, que ir, que mans, que no, que la, que te, que so, que de, que por, que cel, que ta, que ou, que sa, que di, que a, que fou, que te, que za. Para xogar dunha maneira diferente coa palabra afouteza. E ocorreuseme escribir algo de Iago Aspas, porque isto falaba un pouco, tiña un pouco relación co Celta, coa idea de que aparecese un QR aquí no propio poema da Fouteza, radiado por un locutor da Radio Galega, por Roberto Carballo, que era o que retransmitía os partidos do Celta. Cando escribín iso e falei con Roberto Carballo, na editorial me dixeron que non, que podía ir igual no QR, pero que o poema que tiña que ir tamén no libro. En principio non era idea que o poema de Iago Aspas fose así, escrito aquí no libro como está, e a solamente no QR. Entón ao final foi no QR e tamén aí. E entón eu digo, agora podíamos retransmitir, e que estamos na radio. Roberto Carballo estaba na radio cando retransmitía os partidos do Celta e metían un gol, igual podemos retransmitir o gol de Iago Aspas. ¿Qué tal? ¿Quién canta un gol de Iago Aspas con este poema? ¿Quién quiere cantar un gol? ¿Ti quieres cantar un gol? ¿Ti quieres cantar un gol tamén? Tantos goles, a ver, pues vida, a ver, pues aí tedes o micro, collede o libro. Pero tedes que lelo como len, como tedes que radialo como fan os comentaristas na radio, que de repente están ali no campo e din: Aspas pisa, Aspas posa, Aspas pasa, Aspas toca coa cabeza, Aspas dribla, que beleza, Aspas mira con sorpresa cara a masa, Aspas pensa, que fotasa, Aspas chuta coa esquerda desde a casa, o balón vai moi a presa, o defensa para esa, o porteiro que sorresa e o disparo con certeza ata a rede, atravesa, gol! Golazo! Gol! E non vou de farol. E entón despois que pasaría? Despois vos ides a Balaídos? Sí. Que pasa cando mete un gol Iago Aspas no campo do Celta? Que pasa? Empeza a sonar unha música e fan la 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 la. Por eso o poema se chama Aspas on fire, porque dicen Aspas on fire, o partido imos gañar, Aspas on fire, fai tremer o seu rival, Aspas on fire, o partido imos gañar, Aspas on fire. E mete un gol
gol, Iago Aspas mete un gol, a Fouteza e corazón, mete un gol, Iago Aspas mete un gol, a Fouteza e corazón, Aspas on fire, fai tremer o seu rival, Aspas on fire. O partido imos gañar, Aspas on fire, fai tremer o seu rival, Aspas on fire. Oh, la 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 la. Moi ben lido, Lois, moi ben. Lois, ven. O sea, bueno, ven, tes aí o libro? Ahora vamos a escoitar porque Iago Aspas en este partido non meteu un gol, meteu 2 goles. Atención que temos a Lois, que está pasando no campo de Balaídos? Aspas pisa, Aspas posa, Aspas pasa, Aspas toca ca cabeza, Aspas brila, que beleza, Aspas mira, con sorteza, para a masa, Aspas pensa que fotasa, Aspas xuta coa cabeza desde a casa. O balón vai moi depresa, o defensa, para esa, o porteiro que sorresa, o disparo con certeza, ata a rede atravesa. Gol! Golazo! Gol! E non vou de farol. Un aplauso. Bravo, Lois. Hanna. Quiero leer un poema. Algún en concreto? No, en concreto ninguno. Deixámonos guiar aquí entón por esta persoa que pasaba hoxe por aquí. Por Anxo Iglesias. Nos viñemos e atopamos aí e, hombre, Anxo, pois xusto agora había un club de lectura sobre o Tilbroteo e xo, pois veña. Voulle propoñer a Hanna que lea o poema de O Sogueranca. O Sogueranca conta aquí é unha no mar hai moito marisco, hai moitos animais e tal, moitos moluscos, crustáceos e demais, non? Entón, o Sogueranca é o que quere decir é carangueso. Están postas as sílabas ao revés. E entón ten un retrouso, unha parte que se repite que é o Sogueranca que ñamica racatrasa. É dicir, o carangueso que camiña cara atrás, que ñamica racatrasa. Entón, Hanna vai ler os versos e cando chegue dice: concen tolas tolas, vaga a gamba de vagar. E o Sogueranca que ñamica racatrasa. Que ñamica, que camiña, raca, cara, trasa, atrás. Vale, Hanna? Entón ti vas lendo aquí e cando chega aquí todos. E o Sogueranca, que ñamica, racatrasa. Vale? Estamos preparados? Veña. Concen centolas, vaga a gamba de vagar. E o Sogueranca que ñamica racatrasa. Percebe tamén percebe como decora a necora e o mar. E o Sogueranca que ñamica racatrasa. Boga vagante. Alumbrigante fai a cama ao camarón. E o Sogueranca que ñamica racatrasa.
vaya, vaya, coalla, coa navalla, da, baguina, da baguina, escoita, o son, e o xogranca, que ñamica ratrasa. Atas onde pensa chegar. Atas onde pensa chegar. Ata onde pensa chegar o carangueso camiñando cara atrás todo o tempo? E o carangueso, xogueranca, que ñamica, racatrasa, que ñamica, racatrasa. Ata onde pensa chegar? Un aplauso para Hanna. Moitas gracias, Hanna. Imos chegando xa ao final desta sesión de Radio Club. Vale, imos rematar coa intervención, pregunta, comentario de Lola. Sí, e logo despois despedimos totalmente. Adiante, Lola. Puedo leer un poema? Bueno, pois está ben rematar lendo un poema, claro que sí, verdade, Anxo? Queres ler algún en concreto? No. Lola. Vale, vamos, mentres o buscamos, pois despedimos e logo despois xa rematamos finalmente. Moitas gracias unha vez máis por estar aquí, en especial ás familias, profes, nenos, nenas, que vos esforzades, que eu sei que hai que cambiar as rutinas, as rutinas deste martes. Recordo vos rapidísimamente os seguintes martes onde tenes que modificar rutinas: o 10 de marzo, o 28 de abril e o 26 de maio. Enviámoslle un saludo moi agarimoso a Andrea de Libraida, que estivo con nós na preparación de todo este proxecto e que nos acompañou na primeira sesión e virá algunha máis ao longo deste curso, unha ou dúas veces máis. Vale. E Lola, vas a pechar esta maravillosa xornada de hoxe. Que tal, Anxo? Te seleccionado? Pois mira, Lola, propoño que leas o de As mulleres bravas. Vale. Vale? En que páxina está que o ten por aquí, está Marta? Na páxina 51. Na páxina 51. Ver a bravas. Mulleres. Mulleres bravas. Moi ben. Mulleres bravas. No. Por no der que no verde. ¿Qué? Marta Xudelle, lemos o todo non o podemos ler, pero sí, a primeira estrofa. No verde. ¿Qué? No día na praza no dico no abrazo yo na casa mulheres bravas na loita
Tes con luz mirada. Hasta aquí, Lola. Lola, moitas gracias polo exemplo que nos das. En educación sempre se nos plantexa a seguinte dúbida: Anxo, ti eres profe de secundaria, nós estamos aquí no acceso a lingua. Que é antes, o acceso ao código ou a motivación de querer estar dentro do texto? E Lola é o exemplo do segundo que acabo de decir, que para min é máis importante. Quer decir, esa motivación de quero estar aquí, quero facelo, quero lelo, supera totalmente ao que tradicionalmente facemos na escola, que é centrarnos todo no código. Así que moitas gracias, Lola. Moi ben, Lola, bravo. Lola, brava. Anxo, queres dar un saúdo para todos? Sempre digo que nos coitan desde a China, é o que quero pensar. Os meus nenos e nenas digo, pensa iso. ¿Algún saludo para China? Bueno, pues si nos estás coitando, al que dará. Saichen para China. Ni hao ma, gen hao. Sí, tienes un gen hao. Home do século XXI, sí, señor. Ni chao sama menche. Wo chao anso, wo sin iglesias. Saichen. Perfecto. Toda boa literatura que poidas imaginar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Radio Club Belesar. Pasando pola nosa radio. Radio Club Belesar.